caso da banda deseñada, que é o que nos ocupa nesta mesa, é unha obviedade dicir que cada vez ten máis presenza e máis importancia dentro do sector editorial. De feito, cada vez somos máis as editoriais que temos unha colección funcionando de banda deseñada. Intuimos que vai a ir a máis. A banda deseñada galega, ademais, conta con grandes nomes. Non podo citalos a todos porque vou quedar fatal, pero citouse aquí a Óscar Villán, que fixo este cartel, o propio Kiko da Silva, que nos acompaña, pues, históricos como Fausto, Anxo Fariña, que o vin por aí, e non sei se sigue por aí, se está ali atrás. Por só citar algúns, poderíamos dar unha nómina moito máis alta. Empezará Kiko da Silva, que está aí pelexando co coordenador. Coñecédelo, é un autor, un ilustrador de longa trayectoria, leva educado visualmente, creo que non é exagerado dicilo así, nos leva educado visualmente a moitísimas xeracións, os cincuentóns como a min, e a miña nena de 9 anos que ten a Fiz, o neno máis porco do mundo, como un dos seus grandes heróis. Kiko xa o sabe, pero con ese libro aprendeu a ler a metade da aula da clase da miña pequena. Kiko, como tamén Carla Berrocal, falaremos despois desto, pois tamén está no ámbito da docencia, pertence a esta nova xeración de ilustradores. Creo que este é un fenómeno interesante que imos ter que analizar, de todos estes ilustradores de xa unha certa idade que tamén se meten a facer da súa profesión exercicio de docencia. No caso de Kiko da Silva, coa creación dun dos mellores inventos que houve en Pontevedra, logo do Loro Rabachol, que é o garaxe hermético. Creo que todas as editoriais galegas temos traballado con Kiko. Así como remate esta mesa redonda, Kiko e eu vamos a pechar a portada, a cuberta dun libro que publicaremos en Galaxia en 15 días aproximadamente. O seu nome está unido pois a cabeceiras históricas como B de Banda, a publicación ou a mítica Golfiño. Está con nós tamén un libreiro que é Cano para todo o mundo, Cano Paz, de Pontevedra tamén. É difícil tamén presentalo, pero temos que presentalo polo que hoxe está aquí, non? Os editores sempre decimos que os nosos primeiros aliados e aliadas son as lectoras e os lectores, e logo os nosos seguintes aliados, os que necesitamos moitísimo, son os libreiros. Se algunhas editoriais galegas están ou estamos a apostar pola banda deseñada, é porque sabemos que hai tamén librerías onde se trata con mimo e se trata con moita delicadeza este tipo de libros. Pois o caso que nos ocupa pois é un exemplo xa non só diso, senón de como se xestiona moi ben a día de hoxe unha librería, de como as librerías teñen que ser tamén centros de creación cultural, e ademais dende hai un par de anos os sábados pola mañá sirven uns vermús absolutamente maravillosos, que tamén hai que celebralo. E está finalmente con nós Carla Berrocal. Carla Berrocal é un dos grandes nomes da actualidade no mundo da ilustración. Se nos iría todo o tempo hasta 6 da tarde lendo o seu currículum. Diremos simplemente que ten traballado con... Exageramos porque é verdade. Ten traballado con editoriais de todo o mundo, de Argentina, de Chile, do Reino Unido, Australia, Estados Unidos, Canadá. É unha especialista en ilustración publicitaria editorial. Ten feito tamén encargos de dirección de arte, ten traballado para Canal Plus, Coca-Cola, McLaren Edison, SM, Vértigo, Tango, Oxfam e algunha máis. Igual que o caso de Kiko da Silva, é tamén unha das socias, non sei se vou dicir ben, de Weekend School, máis ou menos, que pois eles defínense como pequeña academia de ilustración cuya filosofía se basa en la educación al más alto nivel y en grupos pequeños dirigidos a personas y estudiantes. En realidad, pues é tamén un dos espacios absolutamente punteiros a hora de formarnos como ilustradoras e como ilustradores. Súa tamén a revista, ela é unha das responsables de la revista La Emisora Escola de Madrid, que eu teño e vos non, porque a min me acaban de pasar para ver, e que é unha completa gozada. Feitas as presentacións, non sei se Kiko está xa en condicións de empezar. Só non falta unha, pero xa está. Vale, pois entón ten a palabra Kiko da Silva. Bueno, quería ensinarvos basicamente tres imaxes, vale? Eu desto teño discutido moitísimo. No mundo da banda deseñada sempre temos certas tendencias a
a crear pequenos debates do nacemento da banda deseñada. Pero realmente eu considero que a BD hai que estudiala igual que o resto das artes, indo aos orixes. Si realmente a banda deseñada nacera como se di nos libros de texto e nas enciclopedias a finais do século XIX en Estados Unidos ou noutras opcións a finais do século XIX en Francia co señor Toffer, directamente estaríamos falando de unha linguaxe que como linguaxe habería que aprender. Eu sempre que lles explico aos meus alumnos isto, lles poño un exemplo moi básico. Lles invito a que lembren quen lles ensinou a ler unha banda deseñada. Directamente todos me dicen, ninguén. Por qué? Porque non é unha linguaxe. É moito máis. É o funcionamento, é o reflexo do funcionamento do noso cerebro. E por eso vos poño esta imaxe. Esta pintura, que é unha pintura de Altamira, nunca poderíamos ver así, porque realmente non está feita para estar vista así. Está feita para ver por secuencias. É unha pena porque o PowerPoint que traía preparado, que non me abría, se ve moito máis claro, porque o vou tapando. Isto está feito para directamente ir observando con un facho, con un lume, co cal non caberíamos toda a imaxe, veríamos fragmentos da imaxe. É dicir, veríamos viñetas. Porque estas pinturas non estaban feitas como un mural para decorar, estaban feitas para contar historias, para narrar. Lóxicamente, faltanos datos, faltanos contexto, pero realmente hai unha intencionalidade de contarnos unha historia, de adentrarnos por ela e, sobre todo, deixa en riba da mesa o que eu creo que é fundamental nesta linguaxe, que a BD, para que exista, necesita do movimento da mirada do lector. Se o lector non move a mirada pola páxina, pola dobre páxina, polo libro, non hai acción. E exactamente igual que sucede nas pinturas de Altamira ou nas de Lascaux en Francia. Se non te moves pola cova, se non vas iluminando as zonas oscuras, non sucede nada. Está simplemente unha imaxe fixa. Fixa de vosa parte de que hai un par de representacións que tamén din moito da nosa profesión, que é que temos unha representación realista, moi realista, de feito é tan realista que os zoólogos están abrallados de que foran capaces de debuxar siluetas onde podes ver o sexo do animal, onde podes ver se o animal estaba preñado ou non, e incluso a idade deses animais, simplemente cunha silueta. E curiosamente, temos tamén ao outro lado a representación icónica, e fago fincapé na palabra icónica, do ser humano, porque son humanos totalmente idealizados, que aínda que cambiamos moito, aínda que evolucionamos moito, non éramos así, comeríamos algo máis, non estaríamos tan delgadiños como aí, moi probablemente teríamos orellas, rasgos, etc. Isto é unha simplificación, porque non está falando de unha persoa en concreta, sino está falando de homes, de mulleres, de persoas en xeral. A seguinte imaxe que quería ensinarvos é un papiro maya. Combinaban dúas cousas. A primeira, imaxe, e por outro lado, texto. Son dos primeiros das primeiras combinacións de algo que despois chamaremos cómic, vale? Cando falamos de cómic estamos falando de unha combinación de imaxe e texto alrededor da narración dunha historia. Os mayas empezaron a facer isto para contarse a sí mesmos cando era bo pois plantar o millo, ou cando chovía, ou cando iba a haber un eclipse, etc. etc. E utilizaban un detalle que me parece interesantísimo, que é estas líneas vermellas, vale? Neste caso é o menos claro, vale? Pero realmente, se buscades, veredes que marcaban as diferencias de tempo, os saltos de tempo, con líneas vermellas. Líneas vermellas que unhas veces era un mes, outras veces era unha semana, outras veces era 3 anos, e iso é
o orixe simbólico do que hoxe en día utilizamos os debuxantes para facer cómic, que chamamos calles. Esas espacios, unhas veces brancos, outras veces negros, a veces unha simple liña, é a esencia da narración gráfica da banda deseñada. E isto é algo que ten que ver co funcionamento do noso cerebro. Por eso vos dicía que realmente non nos ensina ninguén a ler banda deseñada, porque o noso cerebro funciona así. Faced a proba. Cando recordamos, non recordamos solo os autistas, solo algunhas persoas que teñen un funcionamento cerebral diferente ao estándar, son capaces de recordalo todo. A xente da pé, a xente que non ten ese superpoder, realmente o que facemos é encher valeiros, ocos, cousas que realmente non lembramos. Hai un exemplo que é moi fácil para comprobar todo isto. Collede uns amigos de infancia, invitados a cear, e comprobade que se lle preguntades a algún deles por algún feito que vos tedes moi claro de que foi dunha determinada maneira, veredes que a esas persoas que vos contestan vos estarán contando historias completamente diferentes dun mismo feito que vivíchedes todos e que todos pensábades que vivírades así. Por qué? Porque o cerebro é selectivo. O cerebro fai elipses. E fai elipses moi amplas porque recordamos anacos. Sempre. De hoxe vades a recordar anacos. E cada un de nós se quedará cun anaco diferente. E que o encherá o voso cerebro porque o noso funcionamento cerebral para protexernos fai eso. Por eso non nos costa ler cómics, porque o noso cerebro sabe perfectamente que se unha pelota está salindo dun lado da portería a un patadón e na seguinte viñeta esa pelota está en Corea del Norte, en unha portería de un equipo de fútbol de Corea del Norte, ese lapso de tempo o cerebro sabe que é moi longo, que esa pelota deu a volta ao mundo. Pero, sin embargo, se a pelota sale e directamente lle dá un páxaro que pasaba por aí, unha gaivota, a décimas de segundo que separan esa viñeta de outra, o noso cerebro tamén sabe diferenciar. Non necesitas decirlle ao cerebro, non, este lapso de tempo é de 3 meses. Non o necesita porque xa o facemos así todos os días. Estamos acostumbrados a facer iso. E os mayas o utilizaban nos seus calendarios. E por último, quería ensinarvos isto outro. Aquí está, non? Aquí está, sí. Que isto é unha cantiga de Santa María de Alfonso X Sabio. Na BD, moitos críticos falan de que a BD existe dende que existe a imprenta, porque a BD foi pensada para ser reproducida de maneira masiva. Eu estou totalmente en contra desa definición, porque realmente a BD é unha linguaxe, efectivamente, é unha maneira de contar historias e existe sin reproducción. E se non faced a proba, podedes ler BD hoxe en día sin que está reproducida dende unha tablet. Simplemente dende que o voso autor preferido o suba á rede o seu original. É exactamente igual que se a min, ahora Carla, me ensina os seus orixinais, no caso de que fixera a man, imos der a ler, eu podería disfrutar desa BD, aínda que non estuvera reproducida. A reproducción é unha maneira de facer popular e de facer chegar a xente o noso traballo, pero para min é tan ridículo isto como dicir que a literatura só existe se se reproduce de maneira masiva. A literatura existe aínda que só haxa un exemplar, vale? E eu creo que este é o exemplo máis claro. Aquí temos banda deseñada, aquí temos narración gráfica, aquí hai elipses de tempo, incluso hai detalles moi interesantes que, de verdade, analizade con calma as cantigas de Santa María, porque é fascinante o que hai aí. Teñen diferenciación de cores para diferenciar o ton de voz de cada persoa que está falando, e temos incluso exemplos que fan que personaxes pasen de unha viñeta, atraviesen as viñetas contra outras, ca viñeta do lado, e traspasen o que nos chamamos a cuarta parede, vale? Que traspasen a viñeta porque son conscientes de que están dentro dunha viñeta. Todo eso está nas cantigas de Santa María.
estamos falando no medievo, e estamos falando de cantigas que estaban feitas a man, e as poucas reproduccións que hai están feitas de maneira copista. Quería falarvos desto para empezar, porque pareceme interesante e importante quitar un pouco os tópicos que continuamente se levan repetindo dende o século XX ao redor da BD e ao redor de unha serie de falsas certezas que non corresponden ca realidade. Outra das falsas certezas que está plagadas as enciclopedias de banda deseñada é que o primeiro bocadillo o fixo un norteamericano chamado Otaku Out con un personaxe que chamaba Yellow Kid. Algo totalmente falso, porque se poñedes filacterias medievais, vedes que temos exemplos de bocadillos, lóxicamente non en forma de globo, sino en forma de papiro, porque era a maneira que se escribía nesa época en distintos cadros, e incluso hai exemplos de proto-bocadillos en vaxixas mayas, onde os símbolos, os iconos, que son texto, están unidos por unha especie de aliento, de vao, que une o texto ca boca da persoa que o está dicindo. Falta moita investigación, falta moito análise, falta moito descubrimento, porque a banda deseñada ten 117 anos desde que somos conscientes de que é un arte, e hai moito que escavar, hai moito que andar a pescudar, e como tal eu creo que nos queda moitísimo por camiñar aínda dentro do mundo editorial ao redor da BD, non? Se pode facer moitísimas cousas máis. Moi ben, un aplauso para Kiko da Silva. Moi ben, moitas grazas por esta introducción. Imos de dar a palabra agora a Cano Paz, que nos dará a súa perspectiva de libreiro, logo se irá Carla e entraremos xa en coloquio. Vamos a ver, eu creo que me toca a parte máis triste do asunto, máis prosaica, que debe ser a parte comercial. Pero un pouco para que saquedes un retrato de min. Eu son libreiro en parte gracias á banda deseñada. Eu, aparte de vir dunha librería familiar, o meu modo de enganche no traballo cando acabei a universidade e pasaba o tempo e parecía que non iba a traballar do que estudiara, tampouco que tuvera moitas ganas, pero bueno, o meu enganche co traballo da librería foi a BD. E a BD, por qué? Pois porque ali non había, eran anos, estou falando do ano 90, do ano 89, daquela, pois eu creo que cando eu comezo co tema da BD estaba Cómica en Santiago que levaba un ano, había restos de algo en Vigo, pero moi pouquiña cousa, non? Entón, empecéi neste eido, digamos, por unha cuestión sentimental e de gusto que conservo hoxe. Pero tamén me fun dando conta ao cabo do tempo que os do meu gremio non entendían desto, non entendían, non é que non entenderan, é que por parte dos libreiros neses anos se despreciaba esta forma de, non, bueno, se despreciaba máis que nada por ignorancia, non? Nas librerías temos narrativa, temos poesía, temos literatura infantil, juvenil, pero non temos BD. Neses anos prácticamente non existe. Hai que ir a Madrid a comprar tebeos. Me decía un que xa non é editor madrileño, que tiña librería, que os brans eran estupendos, porque viña toda a xente de fora a comprarles alí. O que non lle vendían aos madrileños porque marchaban, lle vendían a xente de fora, que en xeral non era un problema galego, era un problema de concepción, digamos,
da literatura ou da narrativa en sí. Entón, co paso do tempo, o triste é que seguimos parecido neste país. Eu creo que a industria editorial en xeral mellorou moito en todos os sentidos. Hai moitas máis editoras que publican exclusivamente BD, pero que en temos librería xeral vamos vendo que os grandes grupos se interesan pola BD, que as multinacionais de venta de libros e cacharrería diversa, como pode ser a FNAC, pois ten unha sección importante de BD, que o Corte Inglés, dependendo do sitio, pois se preocupa máis ou menos do tema, que decir, hai pasta, non? Falando en plata. A miña experiencia é de, xa os digo, dunha librería pequena, dunha vila non moi grande, que coa introdución deste, non sei como chamar, pois xénero ou como lle queredes chamar, fixo que mellorara todo o resto da librería. Fixo que mellorara todo o resto da librería porque os libreiros daquela, e eu creo que de agora tampouco se dan conta, estás atraendo a un público que se o sabes conservar o vas a ter para sempre. E falo de, pois, do que se desprecia normalmente, non? Pois os tebeos de superheróis, menuda merda, machismo, violencia, non sei que. O manga japonés, máis de lo mismo. E é certo, eu non nego que non sexa así, pero hai outras BDs. Se acabaron, é dicir, asociamos al Capitán América a nenos, non? Menos a nenas, curiosamente. Sin embargo, non é un produto producido para nenos. Para nenos, cando me refiro, nenos, non mocetes de 18. Entón, é o mesmo que o Simpson. O Simpson o ven os nenos, non é un produto para nenos concebido inicialmente, non? Entón, dentro desta ignorancia que nos embarga a todos e que afortunadamente gracias ao movimento económico pois fai que moitos abran os ollos, pois aparecemos ou se van consolidando algunhas librerías importantes neste país que a mí máis me interesa, e conseguimos darlle difusión a este subxénero ou infraxénero ou requete xénero, que queirades. Eu creo que participar en feiras do libro das que había antes, que tiñan un certo interés, ou o mellor tiñan certo interés porque non había outra cousa e agora pois estamos aburridas delas, pero facía popular este tipo de libros que eu sempre calificarei como libro. Eu no meu negocio non falo de poesía, de narrativa, non, eu falo de libros. A mí me veñen a comprar libros, son vendedor de libros, e os libros son todo. Teñan grapa ou teñan lomo, non sei, hai unha categoría, me parece, oficial, non, de tantas páxinas, non sei que, non sei canto. Bueno, eu deso teño dúbidas tamén, porque para min son libros. Xa me perdín. En todo caso, bueno, suliñar unha, o paso do tempo, eu creo que o medre de industria de fora, de España en xeral e sobre todo europea e americana, fai que nos fixemos máis nesto, se popularizan determinadas cousas en televisión que apoian moito este tema e que non hai que despreciar. Eu creo que para vender libros ou para producir libros debemos usar calquera cousa que teñamos a man, lícitamente, dentro do sentido común, e bueno, e darlle valor, poñelo en valor. A poesía se vende pouco, é certo, se vende pouco, se vende menos que outros xéneros. A BD neste país non podemos saber se se vende ou non se vende.
e falo da BD no noso idioma. Eu sei o que vendo, eu máis ou menos sei o que venden determinados autores. Non entendo a día de hoxe, salvo honrosas excepcións que eu penso que ao final fracasaron porque non continuaron. Xerais hai moitos anos comprara, penso que, bueno, un pouco desordenadamente, pero dereitos en Bélxica e se mantuveron as coleccións. Xerais ou Analla, non sei moi ben. Calandraca tuvo a súa colección tamén de DVD, de novos autores galegos. El Patito, non sei se sigue publicando DVD ou non, pero tamén fixo ese esforzo. Aquí este señor nos di que, e sei que é así, que empeza unha colección de DVD e saúdo, vamos, non sabes de que maneira. E despois quedan intentos heroicos, de, pois, Manel Cráneo en Coruña intentando tirar da súa editorial, pois o colectivo Polaque en Coruña tamén, un grupo de autores que estuvo autopublicándose, aquí algún de nós que participamos nun proxecto que se chamou B de Banda. Bueno, pero son cousas que non teñen máis valor que o voluntarismo. Aquí o que fai falta é industria. Desde o meu punto de vista o que fai falta é industria e arriscar. E como dixo Fran Alonso, aquí hai toneladas, pero toneladas de autores e autoras que están desexando que lle lean os seus traballos. Moita xente, non sabedes canta xente hai con un nivel medio moi aceptable. Se están publicando cousas por España adiante que vaya por Dios, comparado co que leo eu ás veces por aquí. Entón, como sempre, pois eu entendo, eu tampouco non quero tirar pedras contra os editores, porque eu sei tamén a situación dos editores, isto non é fácil para ninguén, non? Pero eu creo que as tiradas que pode supoñer unha BD, e empecemos polos máis cativos, empecemos por 3 anos, 6 anos, 9 anos, e vayamos pouco a pouco. E comprade dereitos a quen faga falta para editar obras que se sabe que non vas palmar pasta. Quero dicir, o que está facendo o Rinoceronte... xa me esquecía, se hai alguén de Rinoceronte por aí, perdón. O que está facendo o Rinoceronte con obras contrastadas, hai moitísimas máis. A parte de Contrato con Dios, Maus, Palestina, hai moitísimas cousas máis que para traducir. E xa digo, non arriscar como se arrisca con un autor novo, mellor que descoñecido, non? Pero xa vos digo, eu, se estades aquí, editores, editoras, por favor, prestadelle atención. Os coles non teñen que mercar, non teñen que mercar. É triste decilo, pero é que non hai nada para ofrecerles. Veñen as librerías e acaban levando, bueno, pois sí, este de Miguel Anxo, claro, este te pode encaixar en bachiller, pero eu necesito para máis pequenos. Quero facer un clube de lectura. Non hai nada que ofrecerles. Entón, eu, veño aquí con un alegato de que invirtades nesto, porque ademais na sociedade que estamos vivindo camiña cara ao visual, ao mínimo esforzo. E non con isto quero decir que a BD necesite menos esforzo que outras cousas, pero si é máis fácil que a través de imaxes se chegue aos pequenos e as pequenas sin levalos en moitas ocasións, algo que eu tamén creo que é un erro, é dicir, narrativa didáctica, non? Porque os autores terían que falar de como lles encargan libros, non? É dicir, eu creo que hai que cortar dunha vez o didactismo. Hai que pensar no lecer, no disfrute, sin máis. Que se despois se saca algo importante, pois estupendo. A BD é igual que a narrativa xeral ou calquera outro, é o mesmo, nese sentido. Non levamos, bueno, eu creo que rompamos eso e fagamos cousas que sean atractivas para xente nova.
fora do didáctico e de mil cousas. Eu, de todos xeitos, quería, para acabar xa, facer un algo que está estendidísimo, igual aquí o tendes máis claro, pero un ilustrador non é un autor de banda deseñada, ni unha autora de banda deseñada. Un ilustrador, unha ilustradora son eso. Poden ser máis cousas, igual abogado incluso, pero un ilustrador se dedica a ilustrar. A BD é unha secuencia de dibuxos. E eu creo que históricamente, pois, por parte de todo o mundo, non só non das editoras e do público xeral, os ilustradores ao mellor salían na contracapa nunha esquina ali, o seu nome en piquiniño, pero como fora unha cuestión xa de banda deseñada, xa non temos nin esa posibilidade de velos, porque como non se publica, non hai. Entón, cada un se dedica a unha cousa, hai xente que se dedica a todo. Hai ilustración, BD, diseñador gráfico e moitas cousas. Eu nas capacidades hai un mundo. Pero non confundamos os debuxantes ou a xente, as persoas que se dedican a banda deseñada en exclusiva, non teñen por que ser ilustradores. Se dedican a eso. E hai ilustradores e ilustradoras moi bons e xente que dibuxa BD moi boa e que moitas veces nada teñen que ver en común. E máis nada, a miña intervención esta. Pois moitas gracias, Cano. Por non preparar as cousas. Ben, pois imos rematar esta primeira quenda de intervencións e agora é o momento para Carla Berrocal. Bueno, hola. Yo voy a hacer algunas matizaciones a lo que han dicho los compañeros. Bueno, lo primero de todo es que me alegra muchísimo ver a tantas chicas, bueno, mujeres y chicas en la sala, porque normalmente cuando voy a este tipo de eventos, sobre todo los que están, bueno, Kiko igual lo conoce más, cuando hablas mucho de cómic lo que estás lleno de hombres y no hay casi mujeres, entonces se agradece la presencia de mujeres en la sala, para empezar. Con respecto a lo que os decía de matizar cosas, también os lo decía por tema de género, porque a mí también me gustaría hacer un poco de hincapié en el tema de género dentro del cómic, pero bueno, me apetecía también dar unas pequeñas notas de mi perspectiva como autora de cómics y de un sector o de un medio como es el cómic. Bueno, lo primero de todo decir que, bueno, Kiko ha hecho ahí una ponencia de, venga, voy a hablar de historia aquí, que nos ha dejado al resto como que, bueno, que no hemos preparado nada, nos ha dejado fatal. Está sin preparar, casi que como doy en clases continuamente, pues... Como tiene ese talento natural, al resto nos deja un poco mal, ¿no? Entonces, bueno, es lo que hay, entonces tenemos que improvisar así un poco, ¿no? Entonces, bueno, yo no voy a poner en duda el tema del cómic, yo creo que el cómic es un medio tan digno y tan valorable como la literatura o tal. Estoy muy de acuerdo también con Kiko con el tema de la reproducción. No creo que porque haya un número determinado de ejemplares se dignifica más al medio o no, sino tenemos aquí a un señor fotógrafo que es Joan Fontcuberta, que puede decir el valor de la fotografía no es necesariamente por la cantidad de reproducciones, ¿no? Y bueno, que a mí lo que me gusta del cómic básicamente es que puedes contar historias, ¿no? Yo era una niña muy pesada cuando era pequeña y no me mantenía quieta con nada, entonces a mí el tema de los cómics era como lo único, y dibujar sobre todo era lo único que me tenía tranquila. Entonces mi madre, para que no la pusiera histérica de los nervios, pues me regalaba cómics y cosas de estas para... Bueno, pues para tenerme entretenida, vaya. Entonces, pues la verdad que del cómic me gusta su capacidad de meterte en mundos, de contarte cosas a través de la imagen y del texto. Y mucha gente te dice, ¿pero qué es lo más importante del cómic? ¿La imagen o el texto? Es que no es ni la imagen ni el texto, es la narración. La base del cómic está en la narración. Bueno, él como es profesor también lo sabe y bueno, yo os lo comunico porque para eso estoy aquí.
Bueno, con respecto al cómic como desde el punto de vista profesional, yo voy a dar así como apuntes. Si la gente quiere intervenir en algún momento, me puede interrumpir con todo el derecho del mundo, que lo sepáis, ¿vale? Bueno, con respecto al tema profesional, puedo hacer algunos apuntes porque casualmente también soy la presidenta de la Asociación Profesional de Ilustradores de Madrid. Y también formo parte del colectivo de autores de cómic. ¿Esto qué significa? Pues que tengo mucho tiempo libre. No, en realidad no tengo mucho tiempo libre, pero me gusta, dentro de las posibilidades que me brinda la vida, formar parte de distintas cosas que me distraigan un poco de lo que es la monotonía que supone estar 8 o 10 horas delante de una hoja en blanco, y sobre todo la necesidad de ver a gente y hacer vida social, porque si no, no haces fotosíntesis, sino que estás todo el día encerrado en casa dibujando, y es un poco perjudicial para la salud, ¿vale? Entonces, con respecto al tema profesional, yo lo único que puedo deciros es que el sector del cómic es un sector súper precarizado. O sea, no es un sector donde nadie gane dinero. O sea, si quieres hacer cómics y ganar dinero es como... No sé, es como, es algo, o sea, te cortocircuita el cerebro, no hay posibilidad de ganar dinero. A no ser que seas Ibáñez o Paco Roca o algún afortunado tocado así por los deditos de Dios, es prácticamente imposible llegar a ganar dinero y tener una vida estable, un piso, bueno, un piso, ya estoy tirando, sí, estoy pidiendo demasiado, pero bueno. Luego que en esa xera verá o que ocurrió. Lo que quiero decir es que, bueno, también me hacía mucha gracia el compañero, porque decía, no, porque hay que diferenciar lo que es un ilustrador de que es un autor de cómic. Es que el problema es que los autores de cómic no se pueden dedicar en exclusiva a hacer cómics, entonces tienen que ser ilustradores, porque si yo pudiera hacer los cómics que me diera la gana y me pagaran súper bien por cada uno que hiciera, pues entonces me dedicaba a hacer cómics toda la vida, porque es lo que me gusta, pero es una matización, hay que comer. Tengo la mala costumbre de comer todos los días. Es una costumbre que me cuesta quitarme, y entonces pues tengo que hacer ilustraciones para los clientes que me lo pidan, ¿no? Entonces, bueno, es un sector muy precarizado, como os digo. Además, es que hay una cosa que está como muy de moda ahora, ¿no? Que es decir, joder, pero si es que el cómic ahora está súper de moda, ¿no? Con el tema de la novela gráfica, el tema autoral, qué guay eres, ¿no? De hacer cómics de 100 páginas y eres súper profundo, ¿no? Porque elevas la categoría del cómic a algo como muy... como la literatura, ¿no? Porque el cómic, si no tratas temas súper jodidos y súper malos, no vale. O sea, es como que tienes que hacer cosas como súper... no sé, sobre todo hacer cómics gordos, ¿no? Que es lo que vale. Esto de la novela gráfica, para lo que ha servido es para precarizar al autor, básicamente, porque es por lo mismo que te pagaba. Si antes te pagaba 1.000 euros por 46 páginas, ahora te pago 1.000 euros por 124 páginas que te tienes que comer, o 300, que te tienes que comer tú solo en tus 8 horas de dibujo delante de casa, de tu mesa de trabajo. Entonces no ves la luz del día y encima cobras lo mismo que hace 10 o 15 años, ¿no? Otro de los grandes problemas que yo veo, pues que los editores apuestan por autores extranjeros. Claro, o sea, porque les sale más barato la compra de derechos que invertir su dinero en autores de aquí, porque es así, porque desgraciadamente es así. Entonces, yo lo que he hecho en falta es editores que realmente apuesten por la producción propia, porque es muy fácil comprar derechos de Francia y venderlo como un bestseller. Lo difícil es darle más o menos, un precio justo a una obra y pagarle a un autor para que haga un buen cómic, ¿no? Bueno, podría deciros miles de problemas del sector del cómic, pero no quiero deprimiros, porque no soy esa clase de persona, ¿vale? Entonces, bueno, también voy a hablar de otro tema bastante deprimente en realidad, que es el tema del género. Bueno, yo soy soy una de las promotoras del colectivo de autoras de cómic. Y
y otro de los problemas que veo en este sentido es la falta de creadoras, ¿no? Porque muchas veces se dice, mucha gente dice que el sector de la cultura es un sector súper igualitario, ¿no? Porque claro, el artista es como súper bohemio y da súper acceso a las mujeres porque somos muy cool y muy guays, pero es mentira. La cultura también es muy machista, ¿no? De hecho, no hay más que ver la cantidad de obras que hay en un museo hechas por mujeres, será, no sé, 1, 2, si damos las gracias. Entonces, bueno, con respecto al sector del cómic, lo que hay es un problema de falta de mujeres porque, como todo en esta vida y en esta sociedad, está enfocado a los lectores hombres y no hay referentes, no hay mujeres, no hay personajes femeninos que realmente merezcan la pena. Entonces, muchas lectoras, entre las que yo me incluyo, lo que hicimos fue aceptar esas reglas y seguir leyendo a pesar de todo. Y luego también hubo un fenómeno muy importante, que yo creo que fue el fenómeno definitivo para la industria del cómic, que fue el manga. El manga fue la que captó en los años 90, la que trajo un montón de lectoras al mundo del cómic. ¿Por qué? Porque como los japoneses nos dan 1000 vueltas, esto es puro capitalismo, primero de capitalismo, que es, voy a considerar a las mujeres como un sector, como un target, como un objetivo mercantil. Entonces, claro, pues hacen historias para chicas, con protagonistas fuertes, interesantes, con líos, con cosas que con 13 años pues te flipan. ¿Qué es lo que te apetece leer? No te apetece leer cómo le pega una bofetada al otro, sino que pues tienes las hormonas revolucionadas y te apetece leer otro tipo de cosas. Pero bueno, también te apetecen leches, porque te apetece igual la acción, te gusta el género, lo que sea, ¿no? Pero te apetecen protagonistas distintas, ¿no? Pero bueno, lo que quiero decir es que el manga, de alguna manera, sí que supo captar este sector de lectoras. Entonces, claro, con esto a finales de los 90 generó un gran potencial de autoras de cómic, entre las que yo me incluyo, y algunas cuantas más, que es probablemente por lo que ahora están saliendo muchas autoras, ¿no? Cuando tú generas un gran volumen de lectoras, empiezas a generar un volumen de autoras potenciales, ¿no? Y bueno, también que he hecho en falta como mujer, aparte de creadoras, he hecho en falta primero la solidaridad de los compañeros para visibilizarnos, porque estamos muy invisibilizadas. Sobre todo por parte de la crítica. Por ejemplo, la crítica nos saca en sus 10 mejores del año, hay muy pocas mujeres. Es verdad que sacamos menos cómics, pero bueno, sí que se agradecería cierta solidaridad o cierta empuje, ¿no? Porque es lo que se espera, ¿no? ¿Y qué más puedo deciros? Y bueno, y luego la conversación que estábamos teniendo a la hora de la comida, que es romper ciertos estereotipos o cierto tipo de cosas, ¿no? Que como autora, porque yo como va a sonar muy feo lo que voy a decir, pero yo no nací feminista. O sea, yo quiero decir, yo he dibujado toda mi vida historias protagonizadas por hombres. Y he estado toda mi vida siendo, pues de repente un día me puse las gafas, no estas, unas con cristales violetas, y dije, madre mía, ¿cómo está el mundo, no? ¿Por qué está el mundo así? Y decidí cuestionarme y bueno, y intentar pues que en mis cómics siempre haya personajes que sean mujeres, que tengan cosas importantes que contar, visibilizarlas y de alguna manera hacerlas presentes. Y yo creo que con esto más o menos os puedo dar un panorama de lo que es el cómic desde mi punto de vista, que por supuesto es único, personal y solo mío.